O Concello de Lousame despidiu hoxe as dúas primeiras voluntarias europeas que estiveron realizando diferentes actividades neste municipio durante os últimos seis meses. Ana Ubaroba e Lucy Rimason. Tras seis meses colaborando en diversos puntos do Concello como punto de atención á infancia ou centro de día coa realización de actividades en inglés e francés chegou o momento de despedir ás dúas mozas a rusa Ana Ubaroba e a francesa Lucy Rimerson, que rematan en Lousame o seu programa de voluntariado europeo. A Concelleira de Subentude, María Reguenjo, e o técnico de voluntariado, José Manuel Outeiral, foron os encargados de despedir as rapazas, as que agradeceron a súa colaboración neste municipio, facéndolle entrega dos certificados de voluntariado e duns agasallos. Eh, xa rematan o, o seu programa de, de voluntariado. Eh, darlles as, as gracias por todo o que, o que fixeron, por todos os o, o seu labor aquí no Concello. Estuveron participando eh, en diversas actividades, tanto no punto de atención á infancia como no centro de día, eh, no colexo, participaron en actividades tanto do Concello como eh, colaborando en, en clases de francés e inglés. Eh, A verdad, pasaron moi rápido estes seis meses, sí. foron vistos e non vistos. Eh, moi agradecidos, a verdad, eh, a experiencia foi increíble, eu creo que para todos, non elas darán a súa opinión, pero aquí para, para os membros do Concello, para min como Concelleira, foi unha experiencia moi, moi boa, moi enriquecedora. As voluntarias marchan moi agradecidas da boa acollida que lles ofreceron os veciños e veciñas deste municipio. Afirman que esta foi unha das experiencias máis intensas das súas vidas que non esquecerán. Ambas mozas prometeron regresar de visita a Lousame. Feliz de esta experiencia muy intensa, muy completa y sí. Eh, sí, toda la gente siempre nos ayudaba, sí, sí y sí, participamos sí. en un montón de actividades, sí, y podríamos... muy, muy diferente, ahora sí. tenemos esta experiencia en. Casi todos. Uh, sí, to con todas las edades, sí, sí. Con, sí, con mucha gente. Y, y además uh, uh, hemos tenido oportunidad de descubrir Galicia, sí. sí su cultura, sí. Su, un poco de su idioma también. Sí, de gallego, sí. sí, sí y sí. la verdad es que nos es impresionó mucho, sí. Uh, bueno, Galicia es preciosa, la gente es muy amable. Muy amable sí, sí nos, gustó mu nos gustó todo, y comida, y estilo de vida. Sí, bien, y, sí. Uh, sí la no queremos volver a nuestro país ah, sí. Ah, sí. pero hay sí. sí muchas gracias al consejo del USAME para ofrecernos la oportunidad de hacer esta experiencia que es como para mi pequeña vida es como la más intensa de, sí, de mi vida la usame seguirá colaborando con programas de voluntariado europeo estamos ya trabajando para volver a a atraer a novos voluntarios e repetir esta experiencia porque a verdade foi unha experiencia moi intensa e moi, é moi enriquecedora tanto para o Concello como para, para toda a sociedade eu espero que, que a opinión de todo o mundo sexa, sexa esta eh, seguimos dende aquí pois, traballando para, para volver a traer máis voluntarios e tamén para o que queira irse tamén pode puñarse en contacto con nós para, para participar neste programa de voluntariado europeo. A Concelleira animou os mozos e mozas deste municipio a participar.